Os noieses Pepe e María Barrio conquistaron a segunda proba do Campeonato Inclusivo de Motonáutica. Unha vintena de pilotos deronse cita nesta proba que se desenvolveu en Tui. Esta fin de semana desenvolveuse a segunda proba do Campeonato de España Inclusivo de Motonáutica, na que participaron unha vintena de pilotos, algúns que se iniciaron nesta modalidade en Tui, pero entre todos eles houbo un que destacou polos seus tempos ao completar as probas, Pepe Barrio xunto con María Barrio. A primeira proba viviuse en Portosín a finais de marzo e agora en maio foi a quenda da segunda entrega na que houbo que realizar unha gincana a sortear entre boias e tamén unha proba de pericia no mellor tempo posible. Os noieses Pepe Barrio e María Barrio conseguiron o primeiro posto nesta segunda regata, igualando o primeiro posto que conseguiron os vigueses José Luis Fernández e Montserrat Pérez en Portosín. Os tomiñenses Marcos Casaleiro e Alberto Estevez ocuparon o segundo caixón e pecharon o podio en Tui os noieses Marcos Veiga e María Barrio. A terceira e derradeira proba do Campeonato de España Inclusivo de Motonáutica Grupo da Vila desenvolverase o vindeiro 19 de setembro e a súa sede será o Liceo Marítimo de Bouzas.